Unha albarda, pois, é unha cousa que é pros animales, pros burros, podemos dicir, ou para cabalos, que se facía con tela, con palla, con ferros e con material. Estamos nunha comarca tradicionalmente moi gandeira e agrícola, co cual pois as feiras foron moi importantes e moi representativas no seu día. Esta era unha das feiras máis importantes da provincia. Aquí había un gran comercio de ganado que se aproveitaban nas dúas feiras que había e que siga habendo no mes, que son a do día 4 e a do día 20. Temos tradicionalmente os albardeiros, raíz de todo eso, e, bueno, pois é unha tradición que se comenzou a perder nos anos 80 principalmente, porque se foron xubilando os comerciantes dese ramo que iba vendo, e os seus fillos, lóxicamente, como pasa en tantas profesións, pois foron escollendo outros camiños profesionais e foron, claro, xubilándose os pais e quedándose a actividade en desuso. Aquí todo facíamos aquí en Maceda máis de 20 albardas diarias, máis, éramos 5 guarnicioneros. Agora quedamos 2 ou 3 só. 2 que estamos jubilados, que xa non traballamos. Aquí en Maceda chegou a haber 5 ou 6. E hoxe prácticamente quedo eu e outro que está aí arriba. E o de aí arriba dedícase a máis facer carteiras que ao traballo deste, máis que outra cousa. Estaba traballando na tilleira, amasando barro e facendo cacharros. Tiña 14 anos, e non me gustou aquilo que era moi frío. E viñen, e puxenme o oficio a aprenderlo. Traballei con el unha temporada, despois fume donde el para outro irmão dele que se chamaba Adolfo. E tamén pagábame pouco e fume para onde terminei, para un tal Antonio do Pazo. E botei 7 anos con ele. Entonces, aí foi cando me casei e me establecín por miña conta. Estando aquí con meu pai, mirando como traballaba, e puñame a ir a facer cousas, cando salía do colegio, estaba mirando aquí, e pouco a pouco fun, a base de ver como traballaba, e fun aprendendo. Co pai, éramos 3 irmãos. Está aí, ele é na Curva, outro está en Coruña, pero éramos os guarnicioneros os 3. Ora, pois non. Isto ora foi abaixo, agora non se vende casi nada. O meu pai chegou a ter aquí hasta 4 empleados. Facían albardas, 2 ou 3 diarias, que iban para Zamora, iban para Asturias. Entón, daquelas había traballo. Pois toda a vida, desde 15 anos. Estuvemos do oficio traballando. Bueno, un albardeiro fai moitas cousas. Pode facer un temoeiro, unhas molidas, unhas sogas. Eso no asunto das vacas.
dispón no asunto de carro, pode facer un collarón, pode facer un sillín, pode facer unha azufra, pode facer unha retranca, e pode facer uns ramalillos, que é o que leva unha aparellada de carro dun burro que vai con carriño. Pois hoxe en día, sobre todo, trátase de facer aparellos para os cabalos, para montar, cabezadas, estribos, riendas, sillas de montar, todo isto é o que se usa máis hoxe. Pexas para telos nos lameiros, para que non se escapen. As pexas son hoxe que traballa as pernas os cabalos. Pois, de guarnicionería, de albardas, collarós, sillís, deso, todo, de correaje, todo, de guarnicionería. Antes facíase máis, digamos, collarós, ainda que se faise algún, sillín, que era para os burros e para os machos, para arar, e albardós, que era era o medio de transporte que tiñan antes os paisanos, e para levar o fruto nas albardas. Pois para os burros, para ir iban antes para traer feixes de nabos, feixes de erva, e para andar a cabalo, que antes non había monturas, todo eran albardas. Unha albarda si é difícil, porque hai que cortar a tela, e hai que cosela. Usted verme coser unha albarda e dices, carallo, isto non é tan fácil, pero sin cambio todo se aprende. Despois hai que empallala con palla e deixala ben. Despois hai que acolchivala, e logo doblala e poñerlle os ferros para que quede xa no punto. Lona, becerro e palla, e ferro, e fío para coselas, e despois son estes atafales, e cincha, a cincha é esta, é a cincha. Isto facíase da seguinte maneira. Isto ten unhas medidas a tela que ten debaixo. Ten unhas medidas, 1,5 metro por aquí sempre máis ancha que adiante. Enchíase, facíase como unha funda, como unha especie de saco, de funda. Enchíase de palla. Isto leva palla, todo palla. Enchíase de palla. Despois cortábanse unhos ferros, que xa se tiña a medida, doblábanse, poníanse así, un diante e outro atrás. Aquí leva un ferro e aquí leva outro. Entendes? Despois ibase cosendo ao ferro, despois cosíase o material, todo isto que ves aquí é material que está cosido con fío, a mao, todo a mao, puñanse as correas, e isto é para colgar os estribos, para colgar. Isto servía para transportar xente, para transportar leña, para transportar verdura, para transportar o saco de castañas, para transportar o que se usaba, os burros, os cabalos e o albardón. Para allá había que ir por los pueblos, entendes? Eu aí había un pueblo que se chamaba Os Arcos, e iba aí, xa me guardaba o señor o palleiro da palla, iba con un camión, levaba un home a mañá, levaba a comida, facíamos os feixes, cargábamoslo no coche e despois traía a mi tía na palleira. Traía uns 100 feixes e durábame a temporada. Unhas veces sobrábame, outras veces faltábame, depende o que traballaba, porque tiñas épocas que traballabas e facías moitas albardas, outras veces facías correajes, entonces se facías unha cousa non facías a outra. Nós íbamos e traíamos camións de palla, camións. Ao ano gastábamos máis de 3 camións de palla. Íbamos á alberguería por ela, e íbamos aí a onde Ergos por ela tamén, porque antes segábase todo a mao. Agora as maquinarias xa non hai que sega a mao, todo vai trillada para os cabalos. Agora xa non hai. E de que se quixeran facer non hai de que. A palla, ao mellor compraba un pallé por 15.000 pesetas,
daquela, que eran pesetas, e traía 100 feixes de palla, daquela, pois, non era cara, non sabe? Pero tiña que ir por ela, pagar o coche, pagar o home que levaba. Nós compramos o coiro menos, comprábamos o menos como é, da Con, e a Orense. Antes íbamos a comprar a Allariz, que había máis de 20 fábricas de cortidos, agora non hai ninguna. En Allariz había máis de 20 fábricas de cortido, máis. E íbamos ali ao material, agora xa non hai ninguna. Unha cuchilla, unha media luna, pois unha uñeta de cortar tamén o material, pois un compás, unha tenaza, un raiador de dibuixo que raias as correas. Bueno, non sei, non é moitas cousas. Más cousas tes, pero as que usas son esas 4 ou 5 cousas. Isto, por exemplo, é a cuchilla, ou a media luna, se un se lle queira chamar. Isto é para cortar o cuero, digamos. Isto é o compás, que é para tomar as distintas medidas da anchura do corte de cuero, entendes? Que é cortar unha correa de 3 centímetros ou 6, marcas, e que a cuchilla cortas. Isto, a tixeira, a cuchilla, Despois tens isto que é o matacantos. Isto é o aparato que sirve para, xa o dice a palabra, matacantos, o canto do cuero, recórtalo, para que non manque o cabalo, se é unha barriguera que vai por a barriga do burro ou tal, a correa vai por aí que encodaxe con matacantos para que non quede ese corte do cuero. O rallador, estes son 2 ralladores. Entendes? E estes sirven, por exemplo, para facer para rallar, se dice a palabra, para deixar as marcas no cuero, non sabes? Deixa marcas nun cinturón, mesmo na cabezada, deixa unha línea para rallar, para deixar unha raya. Despois isto, por exemplo, é o pasacintas. Isto sirve para coser con malló. Estes son os mallós. Faixe un burato ca lerna, este é unha lerna, este é para coser con fío, digamos, este é unha lerna. Metes este por burato e tiras, porque tens que coser para baixo e tens que tirar para arriba, para baixo, para arriba. Para baixo metes cos 2 dedos, e para arriba tiras con isto. Metes, e ca mão izquierda metes aí no burato e plas. Este é unha tenacilla ou para, ou podese chamar, é para tenxar o cuero. Metes así, isto usase máis ben para os colleros, para as correas do collero. Ténsase, e pois con unha punta e un martillo clávase na madeira. Depois está os sacabocaos, que é para facer buratos. Diferentes tipos de buratos, máis gordo, máis pequeno, mas quedan os buratos. Despois cosero, isto había que coselo á máquina para poderlas preparar. Había que cortar a lona, e cosela á máquina, despois había que empallalas, preparadas. Unha albarda pode durar 15 ou 20 anos tranquilamente. Hai albardas, eu tuve aquí algunha albarda de 30 ou 40 anos que me volveron vender. O meu pai non tiña máquinas. Antes de ir ao servicio, fui comprar unha vella a Fonsagrada. A Fonsagrada, Mirondea, Asturias. Fui comprar e trouxena no coche de liña. A Fonsagrada.
E costárame daquelas 6.000 pesetas. E veu unha coche de liña, e dormir en Lugo. Así que mira os anos que... Alguns dos pueblos viñan ca mula, e viñan por os pueblos, pedían pensión, algún facían unha albarda, e dabanlle pensión, e dormían na palleira, ou dormían na cama, bueno, onde lle deran de dormir, e dabanlle a comida hasta que lle terminaba. Quitaban para ir vivindo, pero tampouco era unha cousa exagerada. Os precios que tiñan eran bastante baixos, non cobraban... Traballaban moitas horas. Non había outra cousa. Empezamos, despois vas a andar cambiando. Despois morreu, meu pai morreu novo, pois quedei eu aquí a saber, ou pechar a porta, e este pasou igual que este. Ou quedar aquí, ou ir para outro lado. E os traballos por aí fora tamén son pesados. Por miña conta, fixeme autónomo, porque daquela non había seguros. Pues, viñen do jefe con 7 anos, ni seguro, ni nada. Se quería cobrar, como estou cobrando, fixeme autónomo, e seguí pagando autónomo hasta que me jubilei. Que non había outra cousa, se non te facías autónomo, non chegabas a cobrar. É que non tiñamos outra cousa, os meus pais eran coleccionados e non seguimos con eles, e outros non o fixeron. Era non é porque se ganara moito, daquela ganábase pouco. Daquela pouco se ganaba, é o que había. Tiñamos 2 vacas e íbamos ao monte, íbamos cavar, íbamos facer de todo, tiñamos todo. Daquela, por mira, aprendemos o oficio, pois aprendino eu, aprendendo outro primo meu, que é outro rapaz que está en Orense, pero deixou-no. E zapateiros, tamén aprendeu que queda un, e aí, que de que se retira acabouse. Entendes? E non volveu, desde a miña época, non volveu a aprender nadie un oficio. Nós estamos todos jubilados. Un primo meu morreu. E que estábamos a facer, a facturar as albardas. Íbamos para a Renfe. Este é o primo meu que foi o que morreu. Este está en Xinzo de Limia. Deste son eu. Era un día das festas, das nieves. E íbamos a Renfe, era dispor de comer, e chamou-nos o meu parente para que lle axudáramos a leválas a Renfe para facturalas, que daquela había a Renfe. Había a Renfe aquí en Maceda, facturaban, iban a baños de Molgas, e desde aí xa iban ao destino onde as facturabas. E o mellor encargábanme 10 ou 12 e puñeme a facelas, e de que as tiña feitas, mandáballas, dicíame, mándeme 4 de 65 centímetros, mándeme 3 de 80, e mándeme 2 de 85. Entón eu xa me escribía o home, eu apuntaba, e iba cortando, hasta que as facía no que me dicía. Tamén se iban en autobús, antes iban en autobús, que había coches de línea, os autobuses iban ás feiras e cargaban a mercancía no autobús, e iban á feira e ao acabarse a feira o autobús volvía outra vez, cargábanos arriba, non sabes, no techo do autobús. Meus pais iban a Xinzo, nun burro levaban as albardas nun burro, e para ir vender a Xinzo, non había coche, mira os anos que hai. Si, vendíanse, daquela vendíase moito. Habrá 20 anos, de 20 anos para aquí casi nada. Antes vendíanse as que se fixeran. E vámonos a unha feira a Cacabelos e vendíanse 500 albardas. 500. Pero había máis de 10 puestos. Máis de 500. E agora non se vende unha. Non se vende unha. Aquí hubo unhas políticas desacertadas nos anos 70 e 80 de promover
que a xente nova marchara pa cidade a traballar, se lle meteu un pouco na cabeza de que o dedicarse á gandería pois non era rentable, que era moito mellor traballar nas oficinas en Ourense, e, polo tanto, os gandeiros tamén se foron xubilando, foron pechando explotacións, o sector entrou nunha gran crisis e unhas cousas levaron a outras, e iso provoca que a feira, como antes decía, depende fundamentalmente da gandería. No momento en que a gandería baixa tamén a feira en sí, e co cual pois baixan este tipo de actividades que están directamente relacionadas co sector como son os albardeiros. Antes había moitas vacas, moitos burros, todo o mundo traballaba no campo, todo o mundo araba e había que facer coller orxillis, peixes, albardós. Hoxe en día, pois, prácticamente, eso desapareceu. Quedan 4 burros por aí contados. Non hai traballo. Pois di que eu, porque nas aldeas daquela non había un tractor, a xente tiña vacas e traballaba con elas, e tiña un burro e traballaba con il, araban e facían os traballos, pero desde aquela foron, veu aí en Tioira, por exemplo, veu a concentración parcelaria, entonces xa empezaron a meter tractores, entonces animales e vacas e eso foron se vendendo. Bueno, tamén foron os vellos a menos, e xa ves, os nos pueblos se son vacas nunha granxa pro leite, máis non hai. Isto non hai que venderlas, porque non hai caballarías. Xente, agora cos tractores, desapareceu todo. Isto desapareceu todo. Pasa que agora non deixaron traballo. Iba facendo outras cousas que non albarda, de alguna albarda, e ibas hasta aquí, ibas aguantando hasta que me jubilei, que é o que me quedaba, non me quedaba máis. O abuelos meus, e despois o pai, despois eu e os fillos. Agora, borrará todo. Isto desaparece todo. Non hai cousa que non desaparezca. O de guarnicionería desaparece. O de guarnicionería desaparece porque non hai choio agora. Agora non hai ganado, non hai que traballe. Estes novos non queren traballar no campo, os vellos, todo o mundo cobra e queren traballar. Manda a el que vai a acabar. Eu tiña unha finca e ainda vou acabar eu nela, pero non vai. Digo, un novo quere coller o sacho. E ainda sabe Deus o que pasará.